É o momento da laudatio a cargo de Santiago Lamas. Decir que por motivos persoais o propio Santiago Lamas non poderá estar hoxe, polo que será secretaria da Fundación Otero Pedrallo, dona Patricia Arias, a encargada de proceder á súa lectura. Bueno, non a coñeces, ou polo menos a versión íntegra non. Eu lamento moito estar eu aquí e non Santiago Lamas lendo a túa laudatio, pero isto é o que ele escribiu para ti e o que ele escribiu para vostedes. Para Malibel Outeiriño, o mundo nunca foi ancho e ajeno, como afirmaba Ciro Alegría, por outras razóns, en novela dos anos 40 do século pasado. Andou por esas abastadas xeografías en viaxes xornalísticas demoradas que sempre, ou case sempre, foron algo máis. Toda Europa nos veráns dos 60 en autostop, as Américas nos 80 en viaxes monárquicos ou na procura dos galegos que se foron. E por prazer ou interese, moito máis mundo. E se máis mundo houbera, lá chegara. Non foi, nin é allea tampouco, o dictum de que o local é o universal sen paredes que o noso veciño de nación, Miguel Torga, escribía en San Martiño de Anta, preto de nós, no outro lado da raia. Licenciada en Historia e Xornalismo, ninguén como ela para escribir do que pasou, a historia, e do que pasa, o xornalismo. As súas crónicas en la región do que aconteceu hai 25, 50 ou 100 anos foron lidas como a historia aínda viva de Ourense ou coa nostalgia dun xafoi que moitas veces procurou que non fose un xafoi defendendo fachadas históricas, antigos edificios, pontes que xente sen memoria querían derrubar ou recollendo e prologando outros monumentos deste Ourense dos nós, como os artigos de Don Ramón que foi escribindo nas páxinas de la región. As conversas con Don Ramón, como as de Cunqueiro, Xocas, García Sabel e Augusto Asía, feitas nun tempo en que estas conversas non eran cousa común, son hoxe citadas a eito en ensaios e teses. Don Álvaro Cunqueiro dicía de Don Ramón Otero Pedrallo que era o máis parecido que coñecía a fachada do Obradoiro. Don Ramón, pola súa beira, dixo dela, nunha das súas conversas, 3 páxinas en la región en 1975, que con esta luz e a esta hora parece vostede unha fada céltica. Artigos, crónicas, conversas son algunhas das facianas do seu traballo xornalístico, escritas sempre nun estilo sobrio, esencial e irónico, cando viña o caso, que aniñaron nas revistas e xornais máis relevantes da España do noso tempo. Camiñante de rúas e de campos, trazou o mapa e a historia do camiño mozárabe e da Prata, e hoxe vixía a pé, como compre facer, as rúas desta cidade para que novas desfeitas non rematen o que queda dela. Como xornalistas de tempos idos, viviu as 3 aventuras que propuxo o filósofo francés e xudeo Vladimir Yankelevich: a xeográfica, a estética e a amorosa. Todas elas cos seus avatares que algún día, cando publique as súas memorias, aínda impéctore pero xa pensadas, serán coñecidas, porque da súa vastada vida como xornalista de a pé ten moito que contar. Durante 25 anos, os psiquiatras e psicólogos de Galicia e os seus ilustres invitados celebraron cada ano nesta casa grande de Cima de Vila as xornadas de psiquiatría, psicanálise e literatura de Trasalba. Poucas veces faltou, como poñente ou asistente, Maribel Outeiriño. Xa non estaba Don Ramón, pero como se estivese, e esta fada céltica, con esa luz e a esa hora, desta mañán dun mes de San Xoán, recibe hoxe o merecido recoñecemento do que esta casa grande lle debe e do moito que ela e todos nós debémoslle ao señor desta casa. Ferdousí, na Persia, no ano 1000, escribiu: «Eu fixen o mundo a través dun paraíso de palabras. Ninguén máis o fixo, tan só eu. Grandes palacios e monumentos desaparecerán, pero eu fixen un palacio de palabras que nunca esvaecerán. Así fixen inmortal Irán». 1000 anos despois, Otero Pedrallo ergueu para Galicia un palacio de palabras que nunca esvaecerá. Queda dito. Moitas grazas.